A ferramenta de cada sitio é diferente. É o mismo porque un fauciño é para cortar, pero, por exemplo, este fauciño é da parte de Pontevedra, máis ben, zona da Cañiza, despois os que levamos para Chantada, para Monterroso, para a provincia de Lugo, pois é un fauciño similar, pero cunha vara larga. Despois temos tamén a coitela ou podón, que é da zona de Orense e da zona do Ribeiro, que é empleada para a viña, para facer unha estaca, para cortar leña, para quitar ramas e para facer limpieza. E así en cada sitio ten a súa maneira, a súa forma. É unha ferramenta que se utiliza cada vez menos, pero sigue se utilizando, é o cuchillo de matar o porco. Despois de aturdilo, hai que sangralo, para que quede ben. Entonces, pois, aquí fixen un cuchillo, que hai que rematalo, claro, que é o cuchillo típico da zona de Lugo, co mango de ferro. Entonces, esta anilla que leva aquí é para meter un dedo e que a mau logo non corra por o que é o corte. É o típico de Lugo. Os que facemos aquí para Orense, que hasta ahora mismo non teño ningún feito, é un cuchillo similar, pero co mango de madeira. E ao pouquiño curviado hacia atrás. Porque o que houbo sempre. Entonces, nós temos que seguilo facendo. Porque isto vende moi antigo. E claro, nós temos que adaptarnos aos costumbres que ten a xente de sempre. Entonces, é así. Eso me imagino que é porque eles xa lloviron aos seus pais aos seus abuelos, e quedou así a ferramenta. Igual que no nombre, por exemplo, isto aquí chamase fouce. Na Cañiza, por exemplo, chamase podón. No outro lado chamase fouciño. E igual cos nombres. Isto chamase podón, en outro lado chamanlle coitela, coitelo, e así.